O 23 de febreiro celebramos o Día de Rosalía, no que homenaxeamos a escritora galega máis universal. Algúns espazos polos que pasamos todos os días marcaron a súa vida. Facemos un percorrido por algúns deles. Aínda que durante moito tempo se cría que naceu o 24 de febreiro, agora sabemos que foi o 23 de febreiro de 1837. Foi nesta mesma rúa, o Camiño Novo, no concello de Conxo, que agora é a Avenida Rosalía de Castro, no concello de Santiago de Compostela. Foi bautizada como María Rosalía Rita de Castro na capela do Hospital Real, o que hoxe coñecemos como Hostal dos Reis Católicos. Tras pasar varios meses nunha aldea de Ortoño, criouse coa súa nai nesta casa da súa familia materna no centro de Padrón. Durante a súa adolescencia viviu en Santiago co súa nai na Rúa dos Bautizados, xunto á Praza do Toural. En 1856 marcha a vivir a Madrid, onde publica o seu primeiro libro, o poemario La Flor. Volvería a Compostela xa casada con Manuel Murguía e vivirían aquí, na Rúa da Conga, onde naceu a primeira dos seus 7 fillos, Alejandra. Dende 1883 vive nesta casa na Matanza, en Padrón, hoxe convertida en casa museo. No xardín mesmo ten un camelio dunha especie creada na súa honra. As súas flores aínda acompañan. Aquí publicou o seu último libro, Follas Novas, e morreu o 15 de xullo de 1885, con 48 anos. Aínda que nun primeiro momento foi enterrada en Iria Flavia, en 1891 foi trasladada á Capela da Visitación no convento de San Domingos de Bonaval, o que a día de hoxe coñecemos como Panteón dos Galegos Ilustres. A súa pegada sigue viva nestas rúas, pero tamén, sobre todo, nas nosas letras. Nunca é mal momento para percorrer os seus pasos, sen os que non se podería entender a Galicia que coñecemos hoxe.